O bo tempo acompaña nesta cidade de libros de Vilagarcía. O programa de iniciativas que xiran en torno a esta acción cultural continúa. Entre elas, a clásica feira na que editoriais e librerías sacan á rúa o seu produto. As casetas foron instaladas na Praza da Segunda República. Nos postos celebran a iniciativa logo dun ano moi duro. Eso es muy bueno, la verdad, porque siempre ayuda a la gente a moverse un poquito más y a leer y todo eso está muy bien, la verdad. Sempre que sexa por levantar o mundo do libro, sempre a favor. Está moi ben que se empece unha nova feira do libro, porque sempre atrae a xente. A ver, ao ser a primeira edición, probablemente terán que facer un balance ao final, pois de que o que hai que mellorar. Todo o que sea traballo, despois de todo o tempo que levamos tan duro con o tema do Covid e demais, pois todo ben, todo hai que tomalo con optimismo, con moita alegría e intentar facer o noso traballo o mellor posible. Nas casetas podemos atopar moitas das últimas novidades do mundo editorial, tamén os últimos títulos do amplo rosario de autores que ao longo destes días están desfilando por Vilagarcía, cidade de libro. Nos traemos todas as novidades de Editorial Galaxia, que o noso stand, e por exemplo, pois mira, podedes ver o libro da filla de Imán López Silva, que foi o premio da Asociación de Críticos Literarios, A vida secreta de Úrsula Vaz, de Arantxa Portavales, novela negra, que está a ter moito éxito. Ofrecemos os libros dos autores que veñen a presentar e a firmar, centrámonos neses, temos outras cousas, pero centrámonos nos autores que veñen a firmar para publicitar un pouco a feira. Destacar ao Arango Armenio e a tumba de Breogán, posto que mañán ven Abel Alves a firmar os cómics, e bueno, que son cómics de aquí da terra, cómics en galego, e nada, que están bastante ben, ademais, e que usan moito a mitoloxía galega. Os 8 postos que compoñen a feira teñen amplas expectativas para a fin de semana. As previsións falan dun tempo máis que axeitado para chegarse ata aquí. Vas a dar un paseo, aprovechas y todo eso, y creo que el domingo no va a estar mucho día de playa, o sea que no es un mal plan venir por aquí, pasarse y ver el contenido. Depende moito do tempo, non? Ao fin e ao cabo, o primeiro día desta feria pois tuvo que suspenderse por culpa da previsión do tempo, e bueno, polo que se ve parece que vamos a ter moito mellor, entonces a disfrutalo e a intentar aproveitalo todo posible. Mais alá da feira, a cidade de libro continúa con moitas outras propostas, por exemplo, esta mostra no auditorio ou este obradoiro que se celebrou esta mañá capitaneado polo ilustrador Kiko da Silva. O debuxante ensinoulles a estes rapaces as claves do seu traballo e segredos para mellorar as súas creacións.